Moi bo día e benvidas a este acto conmemorativo do Día Internacional das Mulleres. Agradecémoslle moi especialmente á alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín, que nos acompañe, igual que a directora xeral de Promoción de Igualdade da Xunta de Galicia, María Quintiana Pérez, que queira estar tamén connosco neste acto. Non só están neste acto, sino que as institucións están tamén colaborando coas moitas propostas que facemos dentro da Universidade para seguir avanzando nesta liña da igualdade de dereitos. E está tamén nesta mesa a delegada do Reitor para a Igualdade, Sonia Rodríguez Buente. A elas e a todos vostedes, grazas por acompañarnos. Vai tomar a palabra, en primeiro lugar, a delegada para a Igualdade, Sonia Rodríguez Buente, que vai dar lectura ao manifesto do 8 de marzo da Rede de Unidades de Igualdade de Xénero para a Excelencia Universitaria, conformada no seo da Conferencia de Rectores de Universidades Españolas. Ten a palabra. Coa venia, señor Reitor. O 8 de marzo, as universidades debemos unirnos para conmemorar o Día Internacional das Mulleres baixo o lema "Para as mulleres e as nenas en toda a súa diversidade", en consonancia coa campaña mundial de ONU Mulleres. Este día representa unha oportunidade para reforzar o noso compromiso coa igualdade de dereitos, o apoderamento e a ampliación de oportunidades para todas as mulleres. A mocidade será protagonista dos cambios necesarios para alcanzar unha igualdade efectiva e as universidades debemos ter un papel moi activo no devandito cambio. En 2025 conmemoramos o 30º aniversario da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, adoptada en 1995 por 189 gobernos na cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller. Este documento segue sendo o referente global para o avance dos dereitos das mulleres en todas as esferas: educación, saúde, paz, medios de comunicación, apoderamento económico e social e erradicación da violencia de xénero. As universidades españolas debemos asumir un papel activo neste cambio, especialmente ante a crúa realidade a que se enfrontan millóns de mulleres no mundo. Só no último ano, 612 millóns de mulleres foron vítimas de conflitos armados. Elas son máis vulnerables ao impacto do cambio climático e é alarmante o desequilibrio de xénero no acceso á educación básica dalgúns países. A situación aínda é máis grave cando falamos de mulleres con discapacidade. Non en balde, a reforma do artigo 49 da nosa Constitución obriga a atender particularmente as necesidades específicas das mulleres e menores con discapacidade. A erradicación da violencia contra as mulleres debe ser unha prioridade inaprazable, pois unha de cada 3 sofre violencia nalgún momento da súa vida e cada 10 minutos unha muller é asasinada pola súa parella ou un familiar. Tamén é imprescindible combater a fenda salarial de xénero e a escasa presenza de mulleres en postos de liderado e toma de decisións en empresas, gobernos e institucións. Nas universidades debemos consolidar a nosa responsabilidade coa igualdade de oportunidades mediante o compromiso coa eliminación de fendas de xénero, sobre todo nas áreas STEM, e o recoñecemento e a visibilización do traballo académico e profesional das mulleres. Ademais, urxe a efectiva implantación de políticas de corresponsabilidade e conciliación, así como a verdadeira erradicación do acoso e a discriminación por razón de xénero nas nosas institucións. Do mesmo xeito que a incorporación transversal da perspectiva de xénero en todos os plans de estudo axudaría a concienciar o profesorado e alumnado sobre esta realidade, incidindo no ámbito académico e social. Os dereitos das mulleres son dereitos humanos e de todas. A igualdade únenos, pero a diversidade enriquécenos, polo que é misión fundamental da nosa universidade incorporar a perspectiva interseccional, xerando espazos de convivencia, facilitando e flexibilizando o acceso a todos os colectivos, respectando as súas particularidades e propios contextos sociais e culturais, e ofrecendo as ferramentas necesarias ao persoal docente e á comunidade universitaria para educar no feminismo, non só desde un enfoque único, senón desde a globalidade.
Dende a Rede de Unidades de Igualdade de Xénero para a Excelencia Universitaria, reivindicamos que as universidades lideren o cambio cara a un futuro máis igualitario, garantindo que cada muller teña as mesmas oportunidades para desenvolverse plenamente. Debemos seguir traballando para construir unha sociedade máis xusta, equitativa e diversa, onde a igualdade non sexa unha meta, senón unha realidade incuestionable. 8 de marzo de 2025. Ben, nesta declaración que acabamos de escoitar, establecíase como un dos retos que temos por diante as universidades loitar contra esa fenda de xénero que afecta especialmente a unhos ámbitos de estudos que tenen que ver coas ciencias, coas enxeñerías, coas tecnoloxías, coas matemáticas, ese ámbito coñecido como STEM, polas súas primeiras letras en inglés. Precisamente, en cada acto de celebración deste 8 de marzo na Universidade tratamos de poñer en valor, distinguir, facer visible algúns das accións ou programas que se tenen desenvolto ou que estamos a desenvolver loitando precisamente por esta igualdade de xénero. E hoxe, precisamente, queremos distinguir un programa que o que busca precisamente é loitar contra esta fenda de xénero no ámbito destes estudios ligados ás ciencias, ás tecnoloxías, ás enxeñerías e ás matemáticas. Este é o programa Unha enxeñeira ou científica en cada cole que coordina Encina Calvo, a que llevamos a pedir que se achegue para facerlle este humilde recoñecemento, pero co que queremos poñer en valor precisamente a necesidade destas iniciativas e o valor que teñen. E ten a palabra Encina Calvo, que nos vai a dar a súa intervención sobre 10 edicións do programa para promover as vocacións femininas no ámbito STEM. Encina. Autoridades, amigas, compañeiras da universidade, compañeiras do CIFES, en nome de todas as persoas que fixeron posible estas 10 edicións do programa Unha enxeñeira ou científica en cada cole, grazas por este recoñecemento. A matemática e novelista Sofía Kowalewski dicía que para ser matemática ou matemático se necesitaba ter alma de poeta. E por iso eu comenzo con este verso de Xoana Torres, Eu tamén navegar, que resume o que pretendemos con este programa e que é reivindicar o papel das mulleres na ciencia e na tecnoloxía e amosar que nós tamén podemos navegar, investigar e innovar. Unha reivindicación que aínda é necesaria, porque como nos amosa o último informe de Científicas en Cifras, publicado a semana pasada, as mulleres somos maioría na universidade, pero a nosa representación é desigual nos distintos campos. Así, no ámbito CETEN, nos atopamos que somos maioría en disciplinas relacionadas cos cuidados, como poden ser as ciencias da saúde, onde somos máis do 70%, pero, sin embargo, en outras disciplinas, como a enxeñería informática, somos unha minoría, tan só o 17,2%. Esta situación tamén se reproduce na Universidade de Santiago de Compostela. Somos maioría entre o alumnado universitario, pero persisten as fendas. Así somos un 29,09% no dobre grau en matemáticas e física, un 14% no grau de robótica e un 13,3% no grau en enxeñería informática, según os datos que figuran na página web da Universidade.
Esta baixa representación non só prexudica as mulleres, reducindo as nosas oportunidades laborais e de decisión, senón que tamén afecta a investigación, a innovación e, polo tanto, a sociedade. O proxecto Gender Innovation, dirixido por Lodan Schivinger, amosa a importancia de introducir nas nosas investigacións o enfoque sexo-xénero e como non facelo pode afectar e ocasionar danos ás vidas das persoas e tamén retrasar as innovacións. Por que tan poucas nestas áreas? Bueno, pois esta xa é unha pregunta que se fixo hai casi 60 anos a socióloga Ali Rossi. E dende entón desenvolvéronse numerosas investigacións que puxeron de manifesto que hai distintos factores que afectan a traxectoria das mulleres na universidade. Nas distintas etapas formativas, por eso se fai analoxía coa tubase que pinga. Así podemos ver que influen tanto os estereotipos de xénero na infancia, como tamén o efecto Matilda, o síndrome da impostora, o acoso, etc., que, como veremos máis adiante, provocan ese efecto tesoira que ainda temos na universidade. O que sabemos é que non a falta de mulleres nestas disciplinas non se debe nin a un baixo rendemento, nin a falta de habilidades, senón que os estereotipos sexistas que existen na nosa sociedade o que fan é influir nas eleccións que teñen lugar nas traxectorias escolares. Así, aos 6 anos, as nenas xa pensan que son menos brillantes que os nenos. E na etapa de primaria percíbense menos competentes en matemáticas e presentan máis ansiedade ante os exames desta disciplina. Ademais, unha recente tese que recibiu fai pouco, o Premio Cecilia Castaño, amosa que os libros de texto de primaria reforzan estes estereotipos e neles, ademais, non aparecen mulleres como exemplos reais que podan servir de referentes. Como dixen, as causas destas desigualdades son múltiples e, por eso, a universidade incluír entre os obxectivos de políticas de igualdade incentivar a elección de titulacións non baseadas en roles tradicionais de xénero, centrándose en primaria, porque en secundaria a fenda de xénero xa está aberta. Por eso, en 2016, Eva Aguayo e máis eu puxemos en marcha este programa, unha enxeñeira científica en cada cole, grazas a un convenio de igualdade entre a Oficina de Igualdade de Xénero e o Concello de Santiago de Compostela, onde un programa que consta de obradoiros de distinta temática, dende astronomía, como veredes, matemáticas, química, etc. Un programa que achega de forma divertida a ciencia aos escolares e ás escolares e no que pretendemos converternos en referentes cercanos nestas disciplinas, porque non fai falta ser unha Nobel para dedicarse a elas. E, ademais, tampouco hai carreiras máis apropiadas ou menos apropiadas. Son todas igual de apropiadas. Non hai carreiras mellores nin peores. Este programa permitiunos achegarnos a nosa contorna, a todos estes coles que vedes aquí, que nos acolleron cos brazos abertos e onde transferimos o noso coñecemento científico ao alumnado, a nosa contorna, a sociedade e amosamos que hai unha ponte, establecimos unha ponte coa universidade. Obradoiros de astronomía e matemáticas, tan importantes polo que comentei anteriormente, onde contamos con Josefina Lin para buscar as estrelas, xogar coas matemáticas, con Pilar Salgado e tamén o comezo con María del Carmen Muñiz, donde Ana Belén Rodríguez Raposo, da área de didáctica das matemáticas tan importante, nos ensinou como construir
o chan máis bonito do mundo. Tamén aprendimos a guardar secretos grazas a Elena Vázquez Abal, que hoxe non pode estar aquí e a que desexamos unha pronta recuperación. E tamén o estudo da estadística, grazas a Rosa Crujeiras e Paula Saavedra, que nos ensinaron como explorar para que non nos contasen trolas. Tamén obradoiros de física e óptica, onde persiste unha fenda de xénero moi importante. As mulleres, a nivel estatal, pois non representamos máis que un pouco máis do 30%. Aí estamos. E por eso son moi importantes estes obradoiros de Xogando coa Luz, nos que participou Carmen Bau, Teresa Flores, María Imérich e Ana Isabel Gómez Varela. Tamén o de Luz, Cor e Sombra con Elena López Lago e María Dolores Muri Cereijo. E, por último, o que impartimos eu as miñas compañeiras María José Pérez Comuñas e María Jesús García Guimirei, mostrando que a física tamén é divertida. Obradoiros de Química e Enxeñería Ambiental, impartidos por Raquel e Ana, dende o principio, ademais de Dolores Pérez Meirás, Laura e Noela, ensinándonos a maxia da química, os que se incorporaron máis recentemente o de Magdalena, Mercedes e María Tomás, que nos ensinan a química que está ao noso arredor, e tamén no que participou Rebeca García Fandiño, que nos amosou como empregar a realidade virtual, e tamén tivemos a sorte de ter a Almudena, compañeira da Comisión de Igualdade da ESE, para enseñarnos a túa pegada no planeta, xunto coa alumna Laura Roivas. Tamén obradoiros de informática e inteligencia artificial tan importantes, porque aquí sí que temos unha gran fenda de xénero. Grazas a Eva Cernadas, que nos ensinou a conexión da informática coa bioloxía para atraer o alumnado, falando cos superordenadores, grazas ás compañeiras do CESGA, que sempre participan, entre elas Cecilia, María José, Lorena, Irais, Mariamo, Ana María, Marián e Natalia. Tamén, noutras ocasións, tivemos a sorte de que participaran Paula e Chus para darnos estes obradoiros de programación e inteligencia artificial. E quero destacar tamén a incorporación destes obradoiros relacionados coa ecoloxía, tan importantes neste tempo de crise climática, onde temos a sorte de ter este obradoiro de Lume no Monte, de Otilia Reyes Ferreira, coas alumnas Sheila, Laura, Paula e María, e tamén facendo economía rosquilla con Eva Guallo, que desta forma volve a estar no programa. Ademais, grazas aos vídeos que pusemos en marcha despois da pandemia, podemos chegar a moitos máis coles de Galicia. De feito, chegamos nesta ocasión a máis de 100 coles que van desde a Mariña Lucense ata Ourense, con todos estes obradoiros que ofertamos a partir da página web. E onde tamén mostramos as nosas pioneiras, ademais de datas sinaladas como que celebramos hoxe, o 8M, temos enlaces á biografía de Ángela Ruiz Robles, que está no andar de arriba, na exposición, e tamén a científicas tan importantes como Donela Midos, autora dos Límites do Crecemento, e, por que non tamén, lexicógrafas como María Moliner, de tanta importancia. Este programa precisa un recoñecemento, porque, senón, tamén pode convertirse nunha tarefa máis das que realizamos as mulleres na academia, ese traballo doméstico académico que realizamos as mulleres na academia e que fan que dediquemos máis horas que os nosos colegas masculinos a tarefas relacionadas co alumnado e cos cuidados. Así que, se queremos revertir esta realidade que aparece aquí, este gráfico tesoira, que se non coñecedes, pois é unha boa data para coñecelo, pois todo isto fai estas tarefas académicas,
ademais da discriminación debido a que hai unhos nesgos de xénero nas avaliacións, de que as mulleres nos costa máis publicar, de que recibimos moitas menos citas. Todos estes factores, ademais dos problemas relacionados coa conciliación que expulsan a moitas mulleres do sistema, todo isto fai que as nosas trayectorias se vexan afectadas e, ao final, vemos que hai unha fenda de xénero moi importante, unha fenda de xénero nos postos máis altos, onde, como vedes, hai unha desproporción entre homes e mulleres. Unha desproporción que afecta a áreas feminizadas, como pode ser as ciencias da saúde, e onde, a seguir a este ritmo, farían falta 55 anos para chegar á igualdade nos postos máis altos. 55 anos. Entón, para contribuir a acabar con esta fenda de xénero, que tamén se traduce nunha fenda salarial que hai na nosa universidade, nas universidades españolas é dun 12,9% e na Universidade de Santiago de Compostela aproximadamente un 10%, grazas ao informe impulsado polo CIFES e Oficina de Igualdade de Xénero. Pois se queremos avanzar, o que temos que facer é cumplir coas políticas de igualdade e aplicalas. E quero destacar tamén que neste informe Científicas en Cifras 2025 deixolle a voz ás persoas e o que se veu é que as políticas neoliberais que se levaron a cabo nestes últimos anos impactaron negativamente nas trayectorias das investigadoras máis novas que tiñan que facer frente á conciliación e, ademais, produciron un desencanto generalizado. Tamén quero decir que hai unha cegueira de xénero, observouse unha cegueira de xénero, sobre todo entre os investigadores masculinos máis novos. E isto é algo que temos que cambiar. Volvendo ao noso programa, que xa cumpliu estas 10 edicións, quero decir que este é o primeiro paso, pero que temos que facer moito máis para conseguir manter as nosas alumnas, as nosas investigadoras e que non abandonen a carreira investigadora e a carreira académica. E para isto se necesitan máis pasos, poñer as políticas de igualdade de forma que sexan efectivas. E finalizo dando as grazas a todas as persoas que colaborastes co programa e tamén as persoas que estiveron á fronte da Oficina de Igualdade durante estes anos, dende Eva Aguayo, Marta Pérez Pereiro, Sonia Rodríguez, ademais do personal como Vanessa, Esther, Carlos e Sonia. Moitas grazas a todas. Ben, moitísimas grazas. Como queda claro, pois, digamos que a distinción personalizámola na figura de Encina Calvo, a súa coordinadora, pero, como ben ela se encargou de salientar, estamos diante dun proxecto absolutamente coral, no que están implicadas moitas das nosas investigadoras e profesoras, e me parece que, como ela dicía, pois temos que seguir mantendo esa aposta firme por dende as idades máis temperás ir incentivando pois esta aposta polos estudios científicos, tecnolóxicos tamén entre as nenas, xa digo, dende os estudos secundarios e incluso dende idades máis novas. É unha cuestión de xustiza que penso que temos coas vindeiras xeracións. Parabéns polo traballo feito e ánimo para seguir colaborando en estas actividades nas que todos temos que estar implicados. Noraboa. Ben, e damoslle agora a palabra á Directora Xeral de Promoción da Igualdade, María Quintiana. María.
Bueno, moi bons días a todas e a todos. Primeiro, grazas ao reitor, á alcaldesa, ao delegado reitor para a igualdade. A verdade é que é un placer estar hoxe aquí con vos para conmemorar este Día Internacional das Mulleres no marco da USC. No mes de setembro estive aquí para entregar os premios á introdución da perspectiva de xénero na docencia e na investigación. E a verdade é que foi un día no que eu dime moito de conta do bo traballo que se fai na Universidade de Santiago de Compostela e que tamén tiven o placer de coñecer a moitísimas investigadoras que tendes aquí e que eu creo que é importante darlle visibilidade. E, polo tanto, programas como os que hoxe aquí non me encina o está recollendo, pero creo que programas como unha enxeñeira ou científica en cada cole que se fai grazas a tamén a colaboración do Concello de Santiago, creo que é un acerto. E creo que programas como estes son claves. Eu, a raíz deses premios que concedestes o pasado mes de setembro, tive a oportunidade de coñecer máis en profundidade algúns deses proxectos. En este caso, quería nomear aquí a Lorena Añón, profesora, e tamén a Jorge Marín, que creo que nese caso son grandes exemplos de traballar con perspectiva de xénero no eido de investigación e, polo tanto, que son exemplos para moitas nenas e para moitos nenos. Creo que programas como que hoxe premiamos aquí, como que hoxe premia a USC, pois son claves para cambiar todas esas porcentaxes das que falaba agora mesmo Encina, todas as brechas de xénero que siguen estando presentes na sociedade e todos os estereotipos de xéneros aos que se teñen que enfrontar as nenas. Hai xusto un mes, que foi o 10 de febreiro, tiven a oportunidade de visitar o CICUS. Está aquí hoxe a súa directora. Fíxeno polo Día Internacional das Mulleres e das Nenas na Ciencia, que se conmemoraba o día seguinte. E ali puiden comprobar, primeiro, a capacidade que ten ese centro CICUS, e por iso é un dos referentes non solamente a nivel estatal, sino europeo, pero senón tamén vin a capacidade que ten de reter talento feminino e cantas referentes científicas hai ali. E o que me gustou sobre todo desa visita é que os escolares que estaban ali eran nenas e nenos, eran adolescentes, e que o conseguimos amosar referentes non só para elas, senón tamén para eles, e que tamén eles saiban que as mulleres tamén ocupamos espazo nos laboratorios e tamén nos despachos nos que se dirixen todos eses equipos de investigación. Entón, eu creo que aquí na Universidade de Santiago de Compostela tendes moitas referentes nos que temos que seguir amostando por tantos centros educativos e por toda Galicia en xeral. Se falaba aquí de fenda salarial de xénero no eido da universidade, eu quero falar a nivel xeral. Sigue existindo unha fenda salarial de xénero, aínda que en mínimos históricos, pero non nos podemos conformar. Non pode ser que as mulleres teñamos que seguir sofrendo discriminacións polo mero feito de ser mulleres. Entón, eu creo que estes días estou enfocando os dous ámbitos nos que temos que seguir traballando desde todas as administracións públicas. E por unha banda é o que facedes vos dende aquí, non? Pois que cada vez sexan máis as nenas e as mulleres as que alixan carreiras no ámbito CETEN, como facedes a través deste programa que hoxe se recoñece, para que non solamente nos centremos nas carreiras máis centradas nos cuidados, senón tamén nesas que as nenas tamén queiran ser científicas, que queiran ser enxeneiras, que queiran ser arquitectas, que queiran ser matemáticas, porque só así conseguiremos que esa fenda non exista, porque aí é onde están, sobre todo, os postos, os salarios con máis retribución. Entón, por lo tanto, programas como este, programas como Ti Elixes ou como programas como Donas de Sí que temos dende a igualdade da Xunta, creo que o camiño a seguir é, sobre todo, non solamente programas de sensibilización, senón como líneas de apoio para intentar impulsar a incorporación de mulleres a sectores masculinizados, como fixemos o ano pasado con a convocatoria de 1,7 millóns de euros dende a Xunta de Galicia e como imos a seguir este ano impulsando a través de programas diferentes. E outro dos focos no que creo que hai que seguir facendo especial relevancia é o ámbito da conciliación e a corresponsabilidade. E tamén o decía Encina na súa intervención. Se non cambiamos e que cada vez sexan os homes os que saiban que se teñen que corresponsabilizar das tarefas do fogar, que teñan
eles tamén esas cargas que non solamente recargan nas nais ou nas aboas, que cada vez existan máis homes corresponsables, non imos ser capaces de cambiar todos estes datos e poder paliar esa fenda salarial de xénero que siguen existindo. Desde esta Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, gran parte do orzamento é para isto, investimos máis de 9,4 millóns de euros para fomentar a conciliación corresponsable, non solamente con accións e actividades de conciliación, senón tamén con toda a parte de sensibilización. Eu, xa que estou aquí e que teño nesta mesa sentada a Sonia, quero agradecer todo o traballo que fan nesta materia as unidades de igualdade das 3 universidades galegas. Temos un convenio de colaboración con elas para que poidan traballar de todo ese proceso de sensibilización en materia de corresponsabilidade, de masculinidades igualitarias que tanto precisamos. Entón, darlle os parabéns a Sonia e a Universidade de Santiago de Compostela por o traballo que desenvolven nese sentido, e como xa lles avanzamos hai un mes, cando nos reunimos con elas, con todas as unidades de igualdade das universidades galegas, pois así seguirá. Seguirá o acompañamento a todas elas para que podan seguir facendo un traballo fundamental nese sentido. Eu non me quero estender moito máis, quero dicirvos que o feminismo é que todas e todos vivamos mellor, entón creo que temos que seguir avanzando para que cada vez saiban máis eles que isto tamén vai por eles, para que eles tamén vivan mellor e un pouco que se vayan quitando, pois esas construcións sociais que o que fixo que sexa o que é ser home, ser muller, porque se conseguimos que cambiar eses estereotipos, todas e todos viviremos mellor. Nada máis, decirvos que na Xunta de Galicia, por este 8M, quixemos facer unha campaña na que versase sobre a unidade, sobre esa forza interxeracional do feminismo, porque sinceramente creo que se imos todas, imos mellor, e se todas xuntas, resaremos máis forte. Entón, agradecervos que estades aquí hoxe, que me dades a oportunidade de falar para vos, e nada máis. Moitísimas grazas e parabéns por ese programa e esa colaboración co Concello de Santiago. Moitas grazas, María. Efectivamente, acaban de lanzar ese programa o noso canto, que imos poñelo para pechar este acto tamén como recoñecemento a ese compromiso conxunto de que todas, pois, neste caso, coa súa música, pois, sigan loitando pola igualdade e todos nos sumaremos a él. Moitísimas gracias. Ten agora a palabra a nosa alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín. Ben, pois moi bo día, reitor, directora xeral, delegada para a igualdade, membros da comunidade universitaria. A verdade é que para min é magnífico que este acto se faga non o 8 de marzo. É unha cousa boa que sempre debíamos de celebrar. Que puidese ser o 27 de maio, o 10 de outubro, e que se faga presentando, ademais, un programa que é un programa continuado, que é un programa que se ven facendo no día a día. Porque, ao final, iso significa que este acto e que este programa non é un acto croqueta. Agora vos explico o que significa un acto croqueta, aínda que supoño que xa máis ou menos o intuídes. Recentemente, no Pleno do Concello de Santiago, falouse non tanto de actos, eu leveino aí simbólicamente, sino de concelleiros e concelleiras croqueta, ou podíamos falar simplemente de cargos políticos ou cargos institucionais croqueta, que son aqueles que van aos actos a tirar a foto, a tomar o petisco, aínda que non fiquen a todo acto non pasa nada, xa estiveron un anaquiño e xa cumpriron. E cando, xustamente no feminismo, o que necesitamos en todas aquelas cuestións que teñen que ver, necesitamos, e na política en xeral, o que necesitamos é traballo diario, constancia, dedicación e sobre todo desenvolver un lema que leva sendo lema do feminismo organizado desde hai moito tempo, e é que os dereitos que se conquistan hai que continuar defendéndoos todos os días, porque senón rapidísimamente poden arrebatárnoslos sen darnos conta diso. Entón estamos nun momento en que eu creo que é máis necesario que nunca programas como este. Xustamente o programa, parabenizo xa a Encina e a todo o equipo, a toda a xente involucrada no programa, son
moi importantes porque estamos nun momento de involución enorme, nun momento en que están volvendo os prexuizos, os estereotipos, nun momento en que, provocado polas políticas negacionistas da extrema dereita e non só, por tamén unha amplificación desas políticas nos medios de comunicación, ao final acabamos vendo como que se nega a posibilidade de que poida haber políticas de xénero, a necesidade de levar a cabo e desenvolver programas destas características ou de outras moitas, e onde iso acaba facendo que a xente, sobre todo rapaces e rapazas a nivel adolescentes, acaban poñendo en cuestión temas que son básicos e que desde a universidade, desde o coñecemento, desde a academia, temos que combater de maneira moi clara, de maneira moi rotunda. É realmente perigosísimo ver como eses últimos estudos falan de adolescentes que din que non hai discriminación ninguna, e mesmo deses espazos tan importantes onde se chega a dicir que cuestións como a violencia de xénero é algo normal, é algo habitual, e sempre que non sexa nun grau moi elevado, saber onde lle poñemos o tope ou a que nos estamos a referir neso dos graus, non como se non soubésemos o que significa a espiral ascendente da violencia de xénero. É, por tanto, importantísimo que fagamos moito labor coas idades máis temperás. Cando chega, é certo, o alumnado á universidade, ese alumnado xa ven formado e conformado moitas veces con actitudes, con crenzas, con comportamentos que xa son machistas e que é máis difícil de traballar, aínda están en tempo de cambiar, aínda hai moito que facer tamén desde o ensino universitario, mais é certo que poder levar, eu creo que programas como este aos máis novos, ás máis novas, son fundamentais. E nese sentido, o que habería que pedir, eu creo que o que teríamos que estar todo o mundo en alerta nestes momentos, porque, claro, falamos moitas veces de emerxencia a respecto de outros temas, da situación da nosa lingua, e a emerxencia a respecto de como nos últimos anos está facendo un cambio de paradigma, de como fomos conseguindo pouco a pouco que a xente, sobre todo a máis nova, que se considerase feminista ou simpatizante co feminismo en xeral, a de repente cambiar todo iso, e a xente xa volver a estereotipos, volver a frivolizacións e volver a elementos, a cuestións, a comportamentos e actitudes que teñen moito máis que ver coa sumisión das mulleres. O grau máis grave diso, eu creo que todo o mundo somos conscientes, son unhas relacións sexuais e afectivas de poder, de dominación e de sumisión que, ademais, están acabando por dar unha cantidade de agresións sexuais moi potentes e, ademais, cunha violencia extrema. Nos necesitamos poñer os ollos, creo eu, desde todas as perspectivas, e calquera tipo de programa que levemos con datos obxectivos, con cuestións lúdicas, con elementos que acaben reforzando justamente esa necesidade de desempoderamento feminino, eu creo que é unha cuestión en que non podemos baixar a garda. E por iso, sería bo tamén que a administración competente nos contidos curriculares do ensino primario, do ensino secundario, do ensino obrigatorio, se esforzase moito máis en que puidese haber esa educación afectivo-sexual desde o inicio e en que puidese tamén ter moita máis relevanza, moita máis presenza, non só os contidos nunha materia optativa de igualdade, senón os contidos de igualdade de maneira transversal en todas as materias que se imparten nun momento central justamente para a formación de rapaces e de rapazas. Así que eu, sen máis, creo que programas como este son fundamentais, unha enxeñeira ou unha científica en cada cole, que non podemos baixar a garda, que estamos en momentos en que eu creo que a todo o mundo se lle debe de exixir, as administracións, as institucións, moito máis que estean alerta para seguirmos camiñando por vieiros de xustiza, por vieiros de liberdade, por vieiros de igualdade. Un deles, sin ninguna dúbida, é promover esas vocacións femininas no ámbito CETEN. Así que é algo en que temos que insistir. Así que eu súmome, a verdade que é magnífico que comezase justamente encina o seu relatorio falándonos de algo que recollemos tamén como luva no Concello de Santiago, que é de Xoana Torres, premio Xoana Torres, que tamén resolvemos estes días coa colaboración da Universidade a respecto da
investigación tamén da creación audiovisual para o coñecemento e a memoria de aspectos importantes da vida das mulleres galegas ou das mulleres en Compostela. Este ano, ademais, con 2 premios moi significativos, creo eu, un sobre as trapicheiras do Miño, sobre todo o que significou o contrabando e as mulleres nese mundo da raia, a verdade que moi interesante, que teredes ocasión de ler en canto sexa publicado, e outro de creación audiovisual sobre os colectivos en Santiago de Compostela, un colectivo feminista concretamente, que é contemporáneo, puramente contemporáneo, e onde se mestura a busca de consensos de maneira diferente dentro das asembleas dos colectivos, coa tamén reivindicación dos coidados como elemento fundamental para poder progresar na sociedade. E, justamente, eses premios están dedicados a unha figura central, referente, feminista, como é Xoana Torres, con esa frase, eu tamén navegar. Para navegar fan falta que actos como estes e actividades como estas teñan continuidade ao longo de todo o ano e non só arredor do 8 de marzo, non só arredor de actos croquetas. Así que, moitísimas grazas e parabéns. Moitas grazas, alcaldesa. Ben, para ir pechando este acto, pois eu agradezo a presencia dos que estamos na mesa, pero tamén dos que nos acompañades e estades aquí, pois, de secretaria xeral, vicerreitoras, vicerreitores, decanas, decanos, directores de centros, departamentos, profesoras, investigadoras, estudantes, todos, grazas por estar aquí. A min gustame insistir cada vez que temos esta celebración ligada ao 8M, que o que empezou sendo o Día da Muller Traballadora nas súas celebracións iniciais, pois é agora xa o Día Internacional das Mulleres e ligado fundamentalmente a esa igualdade que aínda temos por conquerir por diante de nós. E tamén me gusta salientar, porque eu penso que non lle temos dado o valor que ten, que no ámbito universitario hai un 8M que todos temos que reivindicar, que ademais naceu antes. Foi o 8 de marzo de 1910, os movimentos liderados por Clara Zetkin do Día da Muller Traballadora empezaron justamente o ano seguinte, a partir de 1911, e daí foron consolidándose ata convertirse no que é, pero o 8 de marzo de 1910 publicaba a Gaceta de Madrid unha real orden do Ministerio de Instrucción Pública na que, por primeira vez, se decretaba que as mulleres podían acceder á universidade sin necesidade de autorización administrativa previa. Bueno, parece unha cuestión meramente formal, pero foi un cambio sustancial. Ata daquela, calquera muller, algunhas moi poucas, chegaran á universidade, pero tiñan que facer solicitando unha autorización administrativa previa e cun réxime tamén moi especial para a asistencia ás aulas universitarias. É o caso entre nós de Manuela Barreiro Pico, que estudou aquí en Santiago entre 1896 e 1900 na nosa Facultade de Farmacia, e aí completou os seus estudos brillantemente. Pero foi esta orde de 8 de marzo de 1910, é unha magnífica coincidencia, lóxicamente non puido ser pensada, ninguén estaba pensando nesa coincidencia de datas, pero hai un 8 de marzo ligado á universidade, que é este 8 de marzo de 1910, que ten moito valor. E ten moito valor, e polo menos dende Galicia temos que darlle aínda moito máis valor, porque se iso foi así, foi gracias a unha galega, gracias a Emilia Pardo Bazán, que era secretaria de Instrucción Pública cando era ministro Romanones, e moi poucos meses despois de ela chegar ao Ministerio e cando ve a luz esta orde, insisto, de 8 de marzo de 1910. Por lo tanto, como universitarios, como universitaria e tamén como galegos, penso que temos que estar moi orgullosos desa data que tamén merece a pena que lembremos cada vez que falamos dende a universidade de igualdade entre mulleres e homens. Moito máis
había que avanzar despois, porque unha cousa era poder acceder aos estudos, outra cousa foi despois ir gañando o terreo para poder acceder ás profesións que se derivaban deses estudos, e aí houve desde o principio pois unha brecha de xénero enorme que non imos a relatar aquí, pero foi un paso, a mí me parece un paso de xigante a apertura das portas da universidade sin necesidade de ningunha autorización previa. E estando como estamos, pois, cumplindo 100 anos e uns poucos meses, hai outra efeméride que a mí me parece que neste día me gusta volver a resaltar. En outubro deste ano pasado, de 2024, cumplíronse 100 anos da primeira muller que accedeu a dar clase na Universidade de Santiago de Compostela e, ademais, contando con un réxime retributivo pola súa actividade similar a que percibían os homes naquel momento. Era e foi Luisa Cuesta Gutiérrez, que accedera primeiro á nosa universidade como traballadora da nosa biblioteca universitaria, estudiara Filosofía e Letras en Valladolid, sacara a oposición do corpo de bibliotecarias, arquiveiros, etc. E veu destinada a Santiago de Compostela. A máis de chegar a Santiago de Compostela, convirtiuse na primeira muller que se matriculou na súa Facultade de Dereito, 1920, e en 1924, rematados os seus estudos, foi a primeira muller que actuou como docente, que traballou como docente, neste caso impartindo clase na Facultade de Filosofía e Letras, que compartía espazo coa Facultade de Dereito no que hoxe é o edificio da universidade que ocupa a Facultade de Xeografía e Historia. Bueno, pois estes 100 anos me parece que tamén pois merece a pena telo sempre presente e coñecer quenes foron esas pioneiras que deben ser referentes para todo o que ven despois e todo o que ainda temos por diante. Se miramos para eso, pois pasamos o día de hoxe, moito tenen cambiado as cousas, pero aínda moito tenen que cambiar. A nosa universidade aprobou 3 plans de igualdade, o terceiro rematou a finais do ano 2024 e estamos na fase en que polo feito de que estamos abordando unha reforma dos estatutos da universidade marcada pola Lei Orgánica do Sistema Universitario, que ademais prevé como unidades básicas que deben ter as universidades, ademais da unidade de igualdade, unha unidade de diversidade, e no seu caso inclusión, pois ben, a espera de que no proceso estatutario definamos como quedan reflectidas na nosa estrutura esas unidades, quizás nos aconsella pois demorar un pouco a elaboración do seguinte plan, pero está claro, polo que aquí todo se ten dito e polo que todos compartimos, siguen sendo necesarios plans de igualdade tamén na universidade. Decía que, bueno, temos retos por diante moi grandes, un xa foi enunciado aquí e, ademais, está detrás do programa que este ano queremos premiar, salientar e poñer en valor, é o problema da fenda de xénero neses ámbitos CETEN. Quedou perfectamente claro, reflectido na intervención de Encina, pois cal é a situación e aí temos que seguir traballando para tamén aí pois introducir a presencia das mulleres que é necesaria para a sociedade e tamén é conveniente, penso eu, para as propias mulleres. Outro reto que temos por diante é o tema da conciliación, que tamén se reflectía tanto na intervención de Encina como na declaración que se leu ao comenzo deste acto da Rede de Unidades de Xénero das universidades españolas. Feitos moi recientes nos tenen demostrado que todavía, aínda aí, temos moito camiño por recorrer. Basta citar o que se percibiu durante a pandemia. Durante o período de pandemia, confinamento, necesidades de atencións especiais a determinados colectivos, os investigadores homes incrementaron a súa produción científica, mentres que as investigadoras mulleres disminuíron a súa produción científica, seguramente motivado porque son elas quenes están asumindo
esa responsabilidade especial en todo o que ten que ver con cuidados, atención á familia, a nenos, a maiores, a dependentes. Sigue sendo un papel que aínda non conseguimos esa corresponsabilidade entre todos. Pois ben, para iso temos que seguir traballando. Dende a Universidade, modestamente, puxéronse en marcha algunhas iniciativas, unha iniciativa para tratar de introducir un elemento de conciliación á hora de configurar a actividade docente de profesores e profesoras, ter en conta eses elementos de atención social, de situacións especiais, que iso poida ser compatible co réxime xeral de funcionamento da Universidade. Foi unha primeira iniciativa, estánse ademais evaluando os resultados e se vai seguir traballando para ir avanzando aínda máis nese recoñecemento da necesidade de conciliación como un elemento fundamental que, ademais, debe ter perspectiva de xénero porque non afecta a todos por igual, senón que sigue afectando especialmente ás mulleres. Ben, tamén neste ámbito se revisou o protocolo fronte ás violencias sexuais e o acoso por razón de xénero, a identidade ou expresión de xénero. Aquí estamos colaborando a través da rede de centros CRISE que ten articulados a Xunta de Galicia para tamén dar resposta a estas situacións. Deixo para o final, pero non é o menos importante, seguimos tendo unha brecha de xénero tamén, digamos, en como está conformado o ámbito do persoal da universidade, particularmente o ámbito do profesorado universitario. Cos datos así máis recientes, máis actualizados, a situación diríamos que está que no conxunto do persoal estrutural da Universidade de Santiago de Compostela temos un 44% de mulleres e un 56% de homes. Pero o reparto non é igual entre todas as categorías, senón que cando analizamos por categorías, pois síguese nos producindo ese efecto tesoura que falaba Encina. Así, se falamos de axudantes doutores, 50% homes, 50% mulleres. Se falamos de contratados doutores, 57% mulleres, 43% de homes. Se falamos de titulares de universidade, 50 mulleres, 50 homes, pero se falamos de catedráticas e catedráticos de universidade, temos 35% de mulleres fronte ao 65% de homes. É verdade, hai que dicilo tamén, que a evolución nos últimos anos é favorable, pero temos que seguir traballando e mantelo continuadamente. No ano 2020, as catedráticas eran o 28%, no ano 2025 son o 35%. Están coincidindo dous elementos. Un, que, como decíamos fai un momento, nos corpos que dan paso á figura de catedrático, de titular da universidade, pois a porcentaxe de mulleres se achega ao 50%. E, por outro, que a xubilación que se está producindo nas categorías máis avellentadas, a presencia de mulleres era moitísimo máis baixa. A confluencia deses dous elementos, fai que vexamos esta evolución que tende o que debe tender, que é chegar a unha equiparación, a unha situación de igualdade, tamén no máximo nivel, neste caso, da carreira académica que é o corpo de catedráticas e catedráticos de universidade. Temos que seguir traballando, para iso é moi importante seguir, como se poñía de manifesto, poñendo as condicións para que as nosas profesoras se poidan acreditar e avanzar na carreira universitaria, que, onde volvemos a dicir, a conciliación sigue sendo unha peza fundamental, e manter tamén esa carreira, eses avances na carreira universitaria. Ten que siga a ser un reto que temos por diante. E, en xeral, eu penso que cada vez que se fala dos grandes problemas que ten a sociedade,
e o problema da violencia machista, o problema da desigualdade de xénero en xeral é un dos grandísimos problemas que temos como sociedade. Cada vez que se afronta é fácil ofrecer como primeira solución ou como gran solución, a gran solución pasa pola educación. E eu estou convencido que, efectivamente, a educación é un elemento fundamental para avanzar en este e en outros dos grandes problemas que ten a nosa sociedade. E, dende a educación, dende a universidade, pois temos que seguir traballando. Algúnas iniciativas, como tamén se mencionaron aquí, toda esta introducción de perspectiva de xénero no que ten que ver con traballos de fin de grado, fin de máster e en outras actividades docentes que se fan nas diferentes titulacións que conforman a nosa oferta formativa, pois ten que seguir sendo un reto fundamental para, dende ese momento, pois seguir inculcando tamén aos futuros profesionais, aos futuros graduadas e graduados, pois conciencia clara de que, como aquí se ten dito tamén, pois aquí non hai nada conquerido que non teña posibilidade de volta atrás. Estamos en unha situación, en uns momentos especialmente complicados, cousas que antes non sei se alguén os pensaba ou non, pero, dende logo, se o pensaba non se atrevía a decir. Agora, pois, seguramente tene moito que ver aí as redes sociais, pois agora se verbalizan e se fan públicas unhas opinións que a todos nos deixan moi sorprendidos. Por iso temos que, os que non compartimos esa visión, manter unha actitude combativa para manter o que temos conquerido e seguir avanzando por maior igualdade e maiores dereitos. E se dicía aquí que feminismo é igualdade de dereitos, e se dicía aquí que feminismo significa vivir mellor, que toda a sociedade viva mellor, pois eu penso que todos temos que ser feministas e, como dicía tamén Emilia Pardo Bazán, pois se o feminismo é iso, se o feminismo é igualdade, pois non hai outra alternativa, como ela dicía, que ser feminista radical. E aí temos que implicarnos todas e todos con o noso esforzo persoal e tamén, na medida que sexa posible, con todo o apoio institucional. E falando do apoio institucional e remato, eu quero agradecer pois o apoio que recibimos das institucións que nos acompañan en todas estas actuacións relacionadas coa política de igualdade e de xénero na Universidade, a Xunta de Galicia, está aquí a directora xeral, grazas por toda esa colaboración a través de distintos tipos de acordos, convenios, etc., para traballar todos aliñados na mesma dirección. O Concello de Santiago, aquí na figura da súa alcaldesa, tamén por esa colaboración en programas como este que hoxe vimos aquí, de distinguir de unha científica ou unha enxeñeira en cada cole. Tamén o Goberno do Estado, que a través do Plan da Loita contra a Violencia de Xénero, pois axuda e apoia boa parte destas iniciativas. Eu penso que esta acción continuada, pois na que eu quero engadir o traballo que se fai dentro da Universidade a través do Centro de Estudios Feministas e de Xénero, pois toda esa iniciativa de estudio, de investigación e de proposta de actividades, co apoio e a colaboración institucional que vimos recibindo, me parece que estamos pois no bo camiño para seguir avanzando e loitando por esta igualdade efectiva que sigue sendo aínda hoxe pois un obxectivo e non unha realidade. E por iso teremos que celebrar pois algúns días máis de 8 de marzo ou calquer outro día de ano, como dicía a alcaldesa, que busquemos para seguir traballando nesta mesma dirección. Moitísimas grazas a todos. Imos levantar o acto, pero imos escoitar esta música que compuxeron dende a Xunta de Galicia. Bueno, xa. Sí, bueno, sino que promoveu a Xunta de Galicia unha colaboración de 30 artistas que están loitando, que queren poñer en valor esa idea de loitar xuntas polo futuro. É un latexo. É un latexo.
ese paso ao noso campo. É un abrazo, celebrando cada avanzo que vamos xuntas. Guardei unha luz no meu peito, esperando vela medrar. Alenteina con todos os cantos das miñas irmás, das miñas irmás.